este vaise y aquel vaise, y todos se van. Galicia, si non me quedas que te poidan traballar. Tes en cambio orfos e orfas e campos de soledad, e nais que non teñen fillos e fillos que non teñen pais, e tes corazóns que sufren longas ausencias mortas, viudas de vivos e mortos que ninguén consolará. Celta, que de diante dos astros a soenlla, deixounos nese canto de multiforme son, o matinal saudo a luz do sol vermella, feito estrondos de himno e rogos de oración. Vai logo explicando o significado desta canción nas festas familiares, nas faenas familiares, nas faenas do campo e do mar, cantada polos soldados de Aníbal e tamén polos héroes do Monte Medulio. Todo unha loa alborada e remata. Gloria a quen un tesouro nesa canción vos leiga, que ha de ser a marsellesa galaica do porvir. Eterno aplauso. Vítores eternos ao gran Pascual Veiga. Dun polo a outro polo, Cenit o Nadir. Poema que dedica a Pascual Veiga o día 20 de decembro de 1907, ali no Teatro Nacional, no Teatro La Habana. Curros Enrique, de alguma maneira, define tamén a súa, facendo canto, define a súa propia personalidade céltica e universal, non? Cando foi do himno, Fontela Leal plantealle a Curros e a Chané, o maestro Chané, que lle musicara xa algunhas cancións a Curros, a idea de escribir un himno para Galicia, que viñera a complementar o símbolo da bandeira e máis o símbolo do escudo. Curros xa estaba doente daquela, e por eso e por outras razóns probablemente mundanas, é dicir, que agora pasan a historia con outra importancia, pero probablemente razóns de tempo e pouco máis, pois non o fixeron, non? Esa foi a razón pola que despois Fontela Leal decide utilizar o poema Os Pinos para facer o himno, e el conta un motivo cando decide escribir para esa homenaxe poema a Pascual Veiga, a Alborada de Veiga, máis que a Pascual, que realmente o poema está dedicado máis á Alborada que ao propio Pascual Veiga, non? El invítano a ir ao acto, non? Pero el di que non vai a un acto de homenaxe para recaudar fondos, como era aquel, para Pascual Veiga, sin pagar. Entonces el dice que ou paga ou non vai, non? Pretenderon colocar tamén que as autoridades, el non era moito de andar ao pé das autoridades, era máis de andar coa clase popular, digamos, e el puxo esa condición tamén, non? De que non el sentaríase nun sitio onde se sentaría o resto da xente normal, que non pretendía ter ningún, inda que despois tuvo o protagonismo que tuvo, lóxicamente, era a dar a coñecer a Alborada de Veiga, pois el dixo que si non pagaba, que el non iba, non? E, bueno, eso era moi de Curros, non? Curros Enríquez, que non era marxista e que en certo modo era antisocialista, el tenno proclamado. Curros Enríquez tiña unha sensibilidade social especial para o proletariado galego da época, e o proletariado galego da época non é o proletariado das fábricas, que non hai fábricas en Galicia, é o proletariado rural. Son os labregos, non os labradores, que hai que distinguir en galego, labrego explotado, o asoballado. O labrador incluso pode ser un pouco explotador, porque ten fincas, ten viñas e a veces contrata xornaleiros aos que lles paga mal. Pero daquela os labregos eran víctimas dunha triloxía de abusos, que
que era o foro, o cacique e os trabucos, que así chamaban os impostos, os tributos, os trabucos excesivos. Ese proletariado rural domeado, castigado pola ixada, pola fouce, polo sacho e, sobre todo, por ese triunvirato de explotadores que son o cacique, os trabucos e os foros, é a musa que inspirou algúns dos versos máis reivindicativos de Curros Enríquez. Ele é o poeta do proletariado, pero non do proletariado protagonista da futura revolución nos textos de Marx e Engels, senón doutro proletariado, un proletariado que nunca iniciou a revolución, porque a revolución agraria é un asunto moi complexo. Sábeno ben os economistas, os politólogos, pero, bueno, o poeta deses asoballados foi Curros Enríquez. Curros é a visceralidade do poema feito forza. É a forza de Celanova, levada a América, que con intensidade foi capaz de chegar a Galicia. Curros Enríquez, aquel que foi capaz de facer tremer de medo polo seu verbo poderoso as forzas máis reaccionarias do país, sempre en galego. Curros era un pouco fillo, non? É unha xeración máis nova, que a Rosalía e que a Pondal, pero, sin embargo, Curros é un escritor absolutamente fiel a Murguía, a Pondal e a Rosalía de Castro. De feito, a Rosalía de Castro dedicalle un dos poemas máis impresionantes, que é aquel no que lle pon na frente unha estrela e no bico un cantar, non? Do mar pola orela, mireina pasar, na frente unha estrela, no bico un cantar. Como lle estaba pondo, ou se estaba pondo a si mesmo naquela altura tamén en Cuba, José Martí, no poema no que se titula Yugo y estrella, ¿no? Dame, mi madre, una estrella, el yugo para que puesto en el pie luzca en mi frente la estrella que ilumina y mata. Es decir, que entre os tres, que son esas persoas tan significadas nese acto, son tres pés básicos, non? Do noso rexurdimento. Aí é onde debemos entender que estivesen na Habana persoas como Curros Enríquez, que obviamente non era un emigrante ao uso. Curros Enríquez non foi para traballar de manufactureiro na Habana, foi xa sendo un xornalista, un escritor de prestixio, e ali desenvolveu o seu labor, igual que Waldo Álvarez Insua, ou igual que Chané. Entón, a partir de aí é cando se crean os símbolos. Os símbolos, se son de importancia para calquera poboación, o himno, a bandeira, que se crearon na Habana, máis importantes son aínda para os habitantes, para os cidadáns dun pobo, cando están no exterior. Se teñen certa relevancia para os que vivimos na Galicia territorial, moita máis teñen para os que viven fora da nosa terra e sinten esa morriña, que sinten ese arraigo no seu lugar de orixe. Entón, todos sabemos que non é o mesmo escoitar o himno galego ou ver aí a bandeira galega pois en calquera provincia de Galicia, que vela en Bos Aires, que vela na Habana, que vela en Montevideo, que vela en Zúrich. Entón, todos os emigrantes ou os traballadores desplazados ou os profesores que están fora, pois evidentemente añoran moito máis a súa terra, e cada vez que escoitan unha gaita, que oi un poema de Rosalía, que ven a bandeira galega, que ven unha película galega, pois síntese un estigma especial no noso interior, non? Esa galeguidade que todos levamos dentro moitas veces desperta cando estamos fora dunha forma moito máis forte que dentro. Esa é a razón pola que estas colectividades de galegos na Habana pois deciden crear un himno e crear unha bandeira que non tiñan, porque necesitaban eses estímulos, necesitaban eses símbolos identitarios que os pegase a terra. E aí é cando poñen en marcha toda a operación de composición e de creación do himno galego. En definitiva, son a intelixencia e son tamén a potencia económica, crean escolas en Galicia, por exemplo, daquel momento de Galicia, aínda que está no exterior, non?
Entón, a partir dese momento, desde a colectividade galega da Habana, ese himno vaise facendo popular e vaise reproducindo prácticamente en todos cantos actos patrióticos se van facendo polo país adiante, sobre todo a partir da creación das Irmandades da Fala en maio de 1916 e das consecuente actividade cultural e política que se desenvolve ata o ano 31 e durante a Segunda República ata o golpe de Estado de 1936. E ese era o ambiente, unha comunidade galega moi potente, moi forte, moi republicana, moi laica, non aparecen cregos nin tal, moi penetrada polas loxas masónicas, cuxo lema era liberdade, igualdade e fraternidade, e con unha grande emoción nacionalista, ou digamos, protonacionalista. Eles necesitaban un himno nacional que ofrecerlle a Galicia, e o himno nacional de Galicia nace en Cuba, como nace en Cuba a Academia Galega. E outros importantísimos símbolos e institucións nacionais de Galicia nacen en Cuba. José Fontenla Leal, o que emigrou aos 10 anos a Habana. E este José Fontenla Leal, que é consciente de que ten moi pouca relevancia pública, de que ten nula notoriedade cultural, pero el sabe tamén como facer as cousas, e o primeiro que fai é falar con quen daquela é a gran figura indiscutible da cultura galega en Cuba, e probablemente da cultura galega no mundo, que é o poeta Manuel Curros Enríquez, que chegara ali tamén emigrado no ano 1894. E faille saber a Curros Enríquez a súa preocupación. E Curros está de acordo en que Galicia necesita unha academia. E é cando constitúen, pero sempre a iniciativa e a idea é de Fontenla Leal, o obreiro litógrafo, aquel que emigrou casi analfabeto de Ferrol cando tiña 10 aniños de idade. Faille saber que, en efecto, Galicia necesita unha academia, pero antes hai que constituir na Habana a institución que eles van fundar e que se chamará en castelán Asociación Iniciadora e Protectora de la Academia Gallega. E xa fundada esta institución, fan chegar a Galicia ás mans de don Manuel Murguía, que é a gran personalidade literaria e intelectual de Galicia nas 4 provincias galegas, fan chegar a idea de que deben constituir en Galicia, en todo caso na Coruña, onde vive don Manuel Murguía, a Academia Galega. E así é. Con isto que eu pretendo dicir nun documental sobre o himno galego, que Fontenla Leal, aquel emigrante de 10 anos casi analfabeto, está no inicio do inicio de moitas das grandes actividades galegas, de actividades que teñen que ver cos símbolos de Galicia, non só con un dos símbolos, o himno galego, que é quen nos convoca aquí, sino tamén coa bandeira galega e tamén coa Real Academia Galega. Así pois, nun documental en que se vai falar do autor literario do himno, Eduardo Pondal, do autor do texto musical, Pascual Veiga, sería unha injustiza e unha grave discriminación, como mínimo merecía esta información e esta homenaxe á figura do gran José Fontenla Leal. José Fontenla Leal é o mecenas que sacrifica todo por conseguir para a súa patria galega uns atributos e unha presencia, unha identidade recoñecible. O Armadanzas, o home que armou moitísimas cousas, un home que posiblemente moi descoñecido para moita xente, pero que con un papel fundamental na nosa historia. José Fontenla Leal vivía en Cuba, formaba parte da dirección do Centro Galego da Habana, participaba ou organizaba directamente prácticamente toda ou boa parte da actividade cultural que ali se desenvolvía. Foi o que convenceu a Curros, que xa estaba moi enfermo, para que lle dedicase un poema a Veiga nese acto do día 20 de decembro
que se celebrou no Teatro Nacional da Habana. En definitiva, Fontela Leal era o dinamizador cultural de Galicia na inmigración cubana. El xa intervira na creación da bandeira galega e el puxos en contacto, esa sí que foi a chispa definitiva que lle deu arranque ao himno galego, puxos en contacto con Pondal e puxos en contacto con Veiga, e hai intercambio de correspondencia, para que cada un, o Veiga mandase a partitura e Pondal o texto que considerase definitivo para interpretalo nese acto do día 20 de decembro. Fontela Leal é quen realmente pon, digamos, a chispa necesaria para que o himno nacese nese acto. Teño nas mans esta edición da Academia Galega de Queixumes dos Pinos de Eduardo Pondal de 1935. É a primeira vez que aparece o poema Os Pinos de Eduardo Pondal recolleito no libro Queixumes dos Pinos, porque a edición de 1886, que é a primeira edición do libro na Biblioteca Gallega, non aparece este poema. O poema foi encargado, ademais, por Pascual Veiga a Pondal para ilustrar, para poñer letra ao himno galego. Para min, ademais de toda a significación que ten o himno, a significación dunha nación que se construye e se recoñece a si mesma nunha manifestación destas características, é a presencia, a forza, a iniciativa da Galicia exterior. Esa Galicia que vive fora de Galicia, que sentiu Galicia e gracias a cal non é só o caso do himno, e tamén a propia Academia Galega, gracias a ese pulo, gracias a ese entusiasmo, gracias a ese compromiso dos nosos galegos de fora, que descubren ademais fora a modernidade e a identidade do seu país, dispoñemos de símbolo como que hoxe celebramos. O himno sí que o temos un pouco máis documentado porque, bueno, a súa historia é un pouco máis complexa. En principio, era un himno que ia ser composto a súa letra por Curros Enríquez, que era, digamos, que o poeta de máis relevancia que había na Habana e na Galicia do momento tamén, e a música composta por un gran mestre da composición como era o mestre Chané. Os dous vivían na Habana e parecía lóxico que se puxeran de acordo nun proceso compositivo para elaborar un himno. Pero o que non contou José Fontela Leal e outros que lle axudaron era no tremendo carácter, parece ser, de Curros Enríquez e tamén no carácter de Chané, que despois dun xantar e dunha discusión bastante acalorada, pois, digamos que romperon relacións dunha maneira totalmente abrupta, entón non puideron poñerse de acordo para compoñer o himno ningún, nin facer nada máis en común. Entón, como pasaba o tempo e eles dous non se poñían de acordo, non eran capaces de quitar adiante o himno galego, pois decidiron tirar por outra vía, pola vía de buscar un compositor como era Pascual Veiga, o mindoniense Pascual Veiga, e de buscar un poema que en principio non fora creado para ser himno de Galicia, pero si un poema que lle pareceu moi acaído, Os Pinos, de Eduardo Pondal, que era tamén un poeta de recoñecido prestixio, o bergantiñán, pero que non pertencía, digamos, ao seu entorno físico da Habana, pero foi así como compuxeron con esa música e con esa letra o himno de Galicia. O himno é a voz dun país. O himno é a Galicia toda, ou as Galicias todas, as de aquí e as de alén mar, as Galicias que polo mundo existen, que son moitas, xuntas, afirmándose na presencia, na identidade e, sobre todo, no futuro da nación. O himno galego oficialmente todo o mundo sabe, ou dignos, que naceu naquel acto que se celebrou na Habana o 20 de decembro do ano 1907, que era un dos actos da colectividade galega da Habana para recaudar fondos para trasladar os restos de Veiga desde Madrid a Mondoñedo. Esa é a versión oficial, aínda que, bueno, hai certos investigadores que retrotraen bastante o que sería, polo menos, o comenzo da historia do himno oficial galego que temos na actualidade. E teríamos que irnos a 1890, cando no verán deste ano se convoca na Coruña un certame que preside Pascual Veiga, no que unha das partes a concurso dos premios é poñerlle música a unha letra que previamente Pascual Veiga lle solicitara Eduardo Pondal. Esa letra, con pequenas variantes, aínda que daquela se chamaba Breogán, era a que hoxe se chama Os Pinos e o texto
oficial do himno galego, moi pouquiñas variacións posteriores. Pero claro, pasa moito tempo, parece que, bueno, según a organización, a pretensión era que esa letra, esa música, empezaran a chamarse Marcha Regional Galega naquel momento, o premio non foi por aí, Pascual Veiga marchou a Madrid, e aí xa entramos no terreo das suposicións. Parece que en Madrid, con un dos orfeós que dirixeu en Madrid, co Orfeón Matritense, que ensaiou a letra e a música do que pasaría a ser oficiosamente, non oficialmente, oficiosamente, en 1907, himno galego. Digo oficiosamente porque o himno, o que aparte de interpretarse nesa velada que se fai na Habana o 20 de decembro, é o Centro Galego da Habana quen decide que pasa a ser o seu himno oficial. En realidade, o único protagonista verdadeiramente activo que está na estrela do himno galego é Chané, José Castro Chané, o mestre Chané, porque os demais evidentemente non estaban ali. Tamén é certo que se interpretaba a Alborada de Veiga, porque cando non había himno, moitas veces a melodía que máis identificaba o conxunto dos galegos e que coñecían era a Alborada de Veiga, e moitas veces interpretábase a modo de himno. Digamos que era un himno non oficial, pero interpretábase case como se fora un himno. Era algo bastante común nas comunidades emigrantes, non só na Habana, senón tamén en Argentina e en outros países. A Alborada de Veiga era a melodía que os identificaba a todos, que todos sabían, que todos cantaban. Entón, utilizábase como se fose un himno impropio, digamos, pero se fixeron. Estrearon un himno galego. Tamén hai que dicir que ese himno logo tardou en chegar a Galicia, é dicir, era un himno coñecido en principio polos emigrantes na Habana, pero en Galicia tardou moito en chegar. Incluso cando chegou non se tiña clara a concepción de que aquilo era o himno galego. Sempre se conta a anécdota de que as bandas tocaban nas festas e a xente bailaba, porque pensaban que era unha peza para bailar, como se fose un paso doble. Entón, esta é a historia do himno. Empezou así, pero efectivamente ese día de 1907 foi un día significado para Galicia, para Galicia inteira. E a partir de aí, digamos que se institúe esa melodía, esa letra, como identificativa de toda a comunidade galega, de que estea, tanto a que está na Galicia territorial como a que está polo mundo. E a partir dese día podemos dicir que Galicia tivo un himno. Bueno, pois a letra do himno xorde pola necesidade que teñen, sobre todo os galegos da emigración, da Habana, que sinten a patria lonsana, sinten como algo só. Entón queren ter, igual que os catalanes, igual que outras minorías, ter un signo de identidade propio. Entón, Pascual Veiga, que era un músico relevante da época, convoca un concurso a través de Orfeón Coruñés para ver quen fai a letra. En principio, o poeta ideal sería Curros Enríquez, que tiña moita relación coa Habana, e o compositor ideal sería Chané. Xa lle fixera Os teus ollos, unha diosa mariquiña, estaban moi ensamblados, eran composicións moi queridas polos galegos, pero entre eles eran dos caracteres fortes, tiveron un enfrentamento persoal, entón hubo que recurrir a outra persoa. Había outras opcións, é dicir, Alfredo Brañas tamén fixera con músico taibo, Varela Silvari, pero ao final decantouse nese concurso que se fixo en 1890, decantouse Pascual Veiga polo poeta Eduardo Pondal. Entón Eduardo Pondal collen o poema Os Pinos, que os pinos representan ese simbolismo da Galicia, esa chamada a erguerse, a autoestima, a esperanza no futuro, é unha letra, ademais, que se acae moi ben para ser cantada por todo o mundo, polo tipo de estrofas, a musicalidade e tal, e aí como nace realmente. É dicir, é un matrimonio feliz entre unha letra ideal épica e heroica para un pobo, como se fora unha Ilíada, e ao mesmo tempo un compositor inspirado. Entón, ese 20 de decembro de 1907, o que unha función para conmemorar a morte, 6 meses antes, de Pascual Veiga, en Mondoñedo. Entón, a idea é recabar fondos para o monumento, que é o que está hoxe en día no cementerio dos Remedios. Entón, aí, digamos, a posta en largo do himno galego, oficialmente, pero realmente, polo que di a prensa da época, xa estaba cantándose máis ou menos, e dicían, e como cantan na Habana, e os galegos de aquí non o cantan. Digamos que xa era unha cousa, só faltaba esa posta de largo, para oficializarse. O himno, nós temos o de Pondal, en principio xa desde 1880, hai unha idea de facer un himno galego. O xornalista e poeta
pontevedrés Andrés Muruais gaña o certamen dos Xogos Florais facendo un himno, e un himno, sí, que é moi bonito para declamar, así en plan grandilocuente, pero non vale para cantar. O himno ten que ser algo que todo o mundo colectivamente poda cantar, non ten que ser virtuosismo. E de feito, cando Pondal se presenta, animado por Pascual Veiga, en 1890 ao certamen, para o Orfeo Coruñés, pois o que gaña vai ser un catalán que fai un himno, temos unha grabación, que é moi bonito para un virtuoso, para un coro de profesionais, pero non é aceitado para eso, entón tampouco vale. Despois, que fai Galo Salinas, que é un contertulio da Cova Céltica, de Pondal, tamén fai outro himno, tamén tipo céltico, Alfredo Brañas, fai un himno de estilo céltico, incluso Ramón Cabanillas, en 1913, vai facer outro himno, pero xa moi virulento, de coller a Fouce, Vilapodre, esa covera de canallas, é bastante virulento. O himno, claro, os himnos non se poden valorar pola letra, non se poden valorar pola música, valóranse porque se cantan en determinadas circunstancias, e as circunstancias soen ser solemnes, sexa o acto do tipo que sexa. Entón, un himno é un sentimento, e fai nos pensar no momento que o cantamos ou que o escoitamos que somos dun país e que temos unha cultura. E esa é a forza de calquera himno, e a do noso, por suposto. Me enche, que me conmove, e que me parece unha música solemne. É a música dun himno nacional. Tan solemne, tan incluso enfática, como a do himno alemán e a do himno británico. Non ten ese toque combativo e de barricada como a marsellesa, nin o himno italiano. Este é un himno cargado de solemnidade, pero tamén eso é o que necesitaba Galicia, ese tipo de himno. Non Asturias, patria querida, non? Senón este. Hai moi diversos himnos, hai moitas veces, moitos himnos son incluso arengas, non? Para a batalla, para o afrontamento. O noso non, o noso é un himno de paz, é un himno da palabra, é un himno descritivo do territorio galego, e iso tamén hai que destacalo, non? Bueno, sobre a música tería que decir que unha das mellores interpretacións do himno galego que eu escoitei foi os coros do Exército Vermello, da URSS. Achegueime a felicitalo o director, coronel, que me dixo que probablemente era o himno nacional que el dirixía con máis emoción polo seu empaque, xunto ca o himno non o nacional, xunto ca internacional e o himno soviético. Non sei se o dixo para contentar a un entusiasta que estou aplaudindo a súa interpretación, a interpretación dos seus coros, pero, de feito, iso así ocurriu. Sobre a letra de Eduardo Pondal, temos que decir que é unha letra primeiro, con contidos políticos independentistas. Falase de nación, falase de dividir entre os nosos e eles, imbéciles, escuros, vos e xenerosos. É unha letra sin concesións, é unha letra independentista, ese é o seu pulo interior. Temos cartas nas que Pondal pois asústase, dá a sensación de que se asusta do seu propio texto, explícalle, non sei a que interlocutor, non sei se o propio Fontena Leal, de que o seu ánimo non era de ninguna maneira separatista, non era de ninguna maneira separatista. Pero iso ocurrelle moito a moitos nacionalistas independentistas que non se atreven a manifestarse, non saen do armario. Neste caso, Pondal saiu do armario, fixo un outing do seu independentismo real e o plasmou no seu poema. Entón, o de Pondal, sí, é unha chamada enérxica, conxoga esa enerxía, pero ao mesmo tempo conxoga o lirismo, o canto de natureza, os pinos, e ao mesmo tempo a épica
que está presente sempre en Pondal, de Homero, o sea, Elíado, Odisea, de os Lusíadas, por exemplo. Entón conxuga lírica épica, é o que ten de bo poema, e ao mesmo tempo que sacude, colle polas lapelas ao povo galego e o anima a levantarse do seu soño e reivindicarse como nación. O hino é unha letra do século XIX, de principio do século XX, que describe Galicia, ou polo menos describe moi ben o sentimento galego. Eduardo Pondal é un poeta de raza, é un poeta que integra a paisaxe galega naquel nace, naquel se desenvolve, que é a zona bergantiñá, a zona de Ponteceso, está moi clara en eses montes cos pinos, cos os rumorosos que lle chama el, non? Cando ven o vento do mar de Bergantiños e entra e fai ese sopra, non? Que din os rumorosos na costa verdecente, cando un visita Ponteceso e ve o Monte Branco e ve o lugar onde vivía Eduardo Pondal e a súa perspectiva con respecto aos piñeiros, entende perfectamente ese poema, pero moito máis alá o que fai é, eu creo que o que fai é mandar unha mensaxe de irmandade e para min é a música e a letra que sempre me acompañou, igual que para a maior parte dos galegos, e que esteamos onde queiramos que esteamos, pois é o tono que cantamos todos xuntos, porque cantar xuntos é unha forma tamén de irmandade, é unha forma tamén de facer parroquia, non? De facer pobo. E iso é así en todos os povos do mundo, creo eu, non? De feito, a apelación a Breogán, como o pai da patria, incluso máis adiante do himno, fala de hermandade entre portugueses e galegos, de lusitanos. Incluso, cando fai antítese entre os vos galegos que se despertan e os galegos ignorantes e férridos, é un tipo de crítica máis equilibrada que os outros son máis faltóns, por así dicilo. Tanto gracias á feliz conxunción da letra de Pondal e a música de Pascual Veiga é o himno que vai increscendo. Os outros parece que teñen que manter un tono alto que se fai fatigoso. Pascual Veiga era un neno urbano, pero un neno urbano de clase pobre, que naceu en Mondoñedo en abril de 1842, e que se ve que moi noviño tuvo interese pola música. É certo que a súa casa estaba moi próxima á Capela de Música da Catedral de Mondoñedo e desde moi pequeno xa entrou como neno de coro da catedral. Dice que incluso aos 12, 13, 14 anos xa era el quen impartía clases a outros nenos de coro. Ali se formou e ali se fixo músico, porque despois de neno de coro tamén se formou como organista con Tafal, e a partir de aí empeza unha aventura dun músico que por diversas circunstancias na súa vida tivo que ir primeiro á Coruña, instalarse na Coruña, e logo a Madrid, onde morreu no ano 1906. A partir de aí empeza outra aventura de Veiga, que é a do traslado dos restos de Madrid a Mondoñedo, que vai durar case 6 anos, e que ten distintos momentos. En principio hai unha petición de intelectuais galegos para que ese traslado se faga rápido, a el enterrano no cemiterio da Almudena de Madrid, pero diversas circunstancias, os galegos de Bos Aires xuntan cartos para axudar ese traslado e para facer un mausoleo, despois os da Habana, os galegos da Habana tamén fan o mesmo, fan festivais para xuntar cartos para ese traslado, pero ese traslado, por diversos motivos, só se vai a premiar cando pasan 5 anos da morte, posto que os restos de Veiga corrían serio risco de ir a unha fosa común, polo tempo transcorrido entre a morte e... Consíguese do Concello de Madrid por influencias políticas que retrase un pouco esa decisión, que accede, e en setembro do 1912, por fin, faise un traslado a Mondoñedo, un traslado que foi, segundo a prensa da época, apoteósico, autoridades, xente de todas partes acudiron a Mondoñedo a un acto que foi, polo que conta a prensa da época, fundamentalmente de cariño a quen evidentemente tiña que ser unha figura fundamental da música galega naquel momento. Pois son os grandes músicos galegos de todos os tempos. Nada máis, pero o que hai que aproveitar é
a ocasión e quero aproveitala para dicir que a historia da nosa música debe ser reconstruída, refeita e posta en vigor. Vivimos con 4 tópicos. Pondal sigue moi presente, sobre todo entre nós, sigue moi presente porque sigue sendo un autor moi celebrado, moi respetado na súa época, segundo din os estudiosos, pero tamén moi respetado pola xente de hoxendía, non? Esa letra do himno é o que nos une a todos os galegos e galegas e que nos fai que teñamos un sentimento común de identidade. Presente tamén para nós, porque desde Ponteceso, desde este pequeno lugar que é a Aldea do Couto, pretendemos ter acesa esta lareira con lume que fai que moitos nenos, nenas, mozos e mozas pois atopen aquí na casa da Fundación Eduardo Pondal o seu aluminio e vexan pois tamén se sintan reflexados na súa obra, nos seus poemas e nas súas creacións literarias. Pondal é o bardo, é a persoa que seguramente en boa medida, porque tamén é o autor da letra do himno, pasa a ser o referente indiscutible non só da poesía, senón da literatura galega e que conecta o rexurdimento do XIX coa modernidade do século XX. O primeiro poeta galego do século XX. Un soñador de patrias. O himno é a nosa armonía interna. Galicia é todo aquilo que xustifica que esteamos nós aquí, é todo aquilo que forma parte de nós dende que nacemos ata os nosos últimos días. Dentro de Galicia é ali onde se atopen os galegos ou calquera persoa que teña amor por Galicia.